Aguiño volverá a render homenaxe ao seu percebe. Será o vindeiro domingo 27 de xullo. Esta mañá, representantes da confraría, acompañados de membros do executivo local, daban a coñecer algún dos pormenores desta festa, declarada de interese turístico galego, e que este ano cumpre xa a súa 26 edición. Aínda sen definir parte do programa, a festa seguirá unha estrutura semellante á de anos anteriores. Prevese repartir unha tonelada de percebe a prezos populares para que o produto chegue a todos os padais. Nos queremos que o noso percebe se consuma, queremos que cada vez veña máis xente, que o probe, que o cate, que sepa que é os millores. E ao mesmo tempo pois, que teña, que é moi importante tamén, que teña unha facilidade económica de poder coller unha ou dúas racións. Entonces vamos a intentar manter o mesmo precio e a mesma cantidade neste caso. A necesidade de ter un produto de calidade ese día foi un dos motivos tamén da escolla do domingo 27 de xullo, xa que coincide coa semana de Mareas Vivas. A festa do percebe, como dixeron os meus compañeiros, vais a celebrar o 27 de julio, principalmente polas mareas, para coller mareas e intentar traer esa tonelada que necesitamos para poder os comensales degustarem o percebe. O Concello volve a colaborar un ano máis co Pósito na organización da festa. Desde a área que eu presido como concelleiro do Mar, fais un importe económico a cofradía de 15.000 euros para a axuda para que se poda comprar ese percebe de calidad, para que todos os veciños e veciñas que se acerquen e turistas podan probar ese percebe de Galicia. Este año un año tamén especial para a cofradía, celebrando el centenario, con lo cual yo creo que hai que darle tamén un impulso e es un día tamén especial. Ademais é unha festa de calqueira que asistiu, sabe que as colas que se producen para poder adquirir unha ración son enormes polo nivel do produto. O percebe de Aguiño é un percebe dunha calidade altísima, como ben se acaba de dicir, é o motor económico para a parroquia, tamén é polo que ten ao redor. En próximas datas está previsto tamén dar a coñecer o nome das persoas homenaxeadas este ano co título de Percebeiro de Honra.